Un ingreso hospitalario ten un impacto directo na vida dos pacientes, pero tamén un impacto relevante na vida das familias. Ese impacto asociado de preocupación pola saúde perdida e tamén pola incertidume provoca unha percepción de vulnerabilidade e de dependencia que en algúns casos complica o proceso de recuperación. O obxectivo principal da hospitalización é a recuperación ou o mantemento da saúde perdida ou deteriorada, e para iso todo unha serie de profesionais efectúan técnicas diagnósticas e terapéuticas e realizan cuidados especializados de alta calidade científico-técnica. Estes procedimentos e coidados baseados na mellor evidencia científica disponible son monitorizados e avaliados nos propios servizos e unidades, incorporando cada vez máis a avaliación colexiada en comités interdisciplinares que miden os resultados das súas actuacións e introducen as melloras pertinentes, sempre dendo unha atención centrada na persoa con carácter individualizado. Pero esta avaliación cualitativa estaría coxa se non se acompañase da avaliación efectuada polos propios pacientes cun sentido amplo. Con este objetivo, a Unidade de Calidade da Área Sanitaria ten posto en marcha unha estrategia de avaliación sistemática da calidade percibida nos pacientes hospitalizados, dirixida a coñecer aspectos para a mellora e elaborar as correspondentes liñas de acción. Para iso, e tras valorar a evidencia disponible, deseñouse unha enquisa de satisfacción multidimensional con 10 preguntas que avalían os seguintes aspectos trato e amabilidade, confortabilidade das instalacións, tranquilidade para o descanso nocturno, posibilidade de ter compañía dun familiar, comida, limpeza, información, disposición a escoitar dos profesionais, respeto á intimidade do persoal e control da dor. Así mesmo, incorporase unha pregunta final na que se avalía a satisfacción global co servizo recibido. Finalmente, introducese no cuestionario un campo aberto a todas aquelas observacións que os enquisados queiran aportar. O procedimento de medición da calidade percibida é un sistema de monitorización continua está totalmente automatizado para o que se emprega a plataforma CRM100, corporativa do Servizo Galego de Saúde. As enquisas son remitidas a todos os pacientes que causan alta en hospitalización nos tres hospitais da área sanitaria o de Urense, o de Berín e o de Valdeorras, sete días despois de alta a domicilio. Unha vez contestado os resultados, volcanse de xeito totalmente anonimizado na plataforma, agregándose a xa recibidas. A área sanitaria de Ourense, Berín e o Barco de Valdeorras puxo en marcha esta iniciativa o pasado mes de maio e comeza a obter os primeiros resultados nas diferentes dimensións. Pero tamén na pregunta aberta que pode aportar información complementaria ou non recollida nas dimensións analizadas. Esta iniciativa súmase a xa incorporadas na estrategia corporativa na relación cos pacientes, como son a consolidación do Consello Asesor de Pacientes, órgano de participación das asociacións de pacientes da área sanitaria, os concursos de mellores ideas de humanización para as propias asociacións, ou análise das reclamacións e suxestións recibidas nas unidades de atención. A través destas estrategias, o obxectivo que se persigue non é outro que detectar áreas de mellora recollidas polos pacientes, elaborar a partir delas os plans de acción específicos para poñelos en marcha nun ciclo permanente de mellora continua.